Boas, hola a todos. Eu son Paula Ferrer, son a representante de Ourense Norte este ano na sección de recantos no Luar. Nada, aquí andamos loitando para seguir neste maravilloso programa que me está dando unha experiencia preciosa, que estiven aí, vamos, pensei que marchaba, chisquiño me quedei das portas, pero bueno, tuve a suerte de que gracias a todo o apoio voso, do público e o cariño da miña familia, pois puden pasar a esta segunda fase na que volvo a actuar o 27 de xaneiro. Non olvidalo, 27 de xaneiro. Así que, por favor, todo o voso apoio, todo o voso amor e fareino o mellor que poida. Está sendo unha experiencia moi agradable? Está sendo unha experiencia maravillosa. O equipo de Luar é increíble, apréndese moitísimo con todos, e que con todos, xa non é decir con Pedro, que é o noso preparador, sino que aprendemos de Trixa, que é un amor, é como a nosa madriña, aprendemos de Galloso, que sempre está ali a charlar con nós, nos cortes de publicidade, e bueno, tamén de todos os realizadores, de cámaras, das de maquillaxe, perruquería, todo. O sea, apréndese de todo o mundo, é unha experiencia tan enriquecedora que a calquera que lle guste cantar, recoméndollo totalmente. Que tal co xurado? Pois co xurado ben, estamos aí botando de menos a Andrade, que aproveito si podo, por favor, a mandarlle un biquiño. Andrade, por favor, recupérate pronto de volta, que eres imprescindible aquí no Luar, pero vamos, que con Laura Añón, con Toñito de Poi e con Piñeiro estamos tamén encantados, aceptando sempre as súas, bueno, non por decir críticas, sino sempre son constructivas as súas opinións e os seus consellos como profesionais que son para aprender e seguir crecendo neste mundo. Loraboa, campeona. Moitas grazas.